llevábamos 18 meses co convenio completamente paralizado, sen ningún tipo de negociación, dado que a patronal tomou unha postura completamente caciquista, pedindo que no artigo 17, que é o único que se rise no noso convenio, que pode despedir xente de obra por disminución da obra contratada, agora tamén queren poder despedir os indefinidos. En un convenio no que xa se permite o 70% dos contratos que se xan temporais, poder despedir os indefinidos para non ser unha cuestión que non se pode poñer sobre a mesa e que non hai vos a consentir. O que está aproveitando a patronal tamén é porque está todo paralizado e para que salga a reforma da negociación colectiva, que según comprobamos o que nos vai a afectar é que cando non haxa un convenio asinado o que nos vamos a remitir ao Estatuto dos Traballadores, e así a patronal vai a poder ter unha medida de presión para que os convenios se asinen baixo cualquier condición que queran impoñer.